con independencia do Concello no que reside. Na sesión extraordinaria de onte en Carballedo, o PP votou en contra do plan de emprego da Deputación, o único punto do día que eles mesmos presentaban. A sesión comezou ás 8 da tarde e nela o PSOE votou en contra e o BNG abstívose. Nos parece que foi unha moción absolutamente en términos políticos. Primeiro, cabe dicir que non nos parece xusto nin por parte do PP, nin neste caso por parte da Diputación tampouco, plantexar as posibles subvencións, plans de cooperación ou que sexa, neses termos. Un pouco plantexadas cando as plantexa as xuntas para que releven absolutamente todos os gobernos do PP, cando as plantexa a Diputación que releven todos, ou que supostamente releven todos os de esquerda. O que ocorreu aquí é que ao PP pareceulle moi mal que neste momento lle apliquen a súa propia vara de medir. Eles levan cos plans de cooperación e cos obradoiros de emprego, pois os deron todos a concellos onde goberna o PP. Agora non entran os concellos, ou moitos dos concellos onde non goberna o PP, non entran nos baremos e nas bases que sacou a Diputación. Entón, isto parecelle fatal. Fala de xustiza, fala de cuidade, pois se quere ser xusto e equitativo, ten que aplicarse esa mesma vara cando fan eles. E tamén, se quere ser absolutamente equitativo, cando fai as ofertas de emprego o Concello de Carballedo, pois debería ser así de meticuloso. Deberías publicar na página web e debería facer unhas bases que se entere todo o mundo. Non que facer segundas ofertas, como ten habido varios casos, porque non se lle comunicou aos parados de larga duración, nin aos que están cobrando 400 euros ou prepara. Concellos que tuveron obradoiros, lóxicamente xa tuveron aí un paquete de ofertas. Sin embargo, estes outros concellos que supostamente poden beneficiarse destas bases non tuveron estes beneficios. Por lo tanto, parece-nos xusto que sí que o teñan. Un pouco se botan encima de nós, de que se así non defendemos pois os nosos votantes. Pois eso non é certo, se quere ser solidario e xusto, as cousas teñen que ser igual para todos. E nós si defendemos os nosos votantes, pero pensamos que as cousas teñen que ser equitativas, simplemente equitativas e xustas. E neste momento pois non están sendo. A distribución territorial das axudas previstas do PP, pois todas foron para o PP, os plans de cooperación todos foron para o PP. E como vedes agora tamén as mocións que está presentando o Partido Popular é nos sitios onde gobernan, única e exclusivamente. Entón, consideramos que sí que é unha moción absolutamente política. O BNG di que Carballedo só pide os obradoiros en épocas de eleccións. El pudo pedir obradoiros de emprego todos estes anos e non os pediu. Só pide os obradoiros de emprego cada 4 anos para que coincidan xusto ca época de eleccións municipais. E tamén no pleno, non sei se foi de setembro ou decembro, non recordo con exactitude, o PSOE, justamente neste caso, lle propuxo que creara un obradoiro de emprego ou que solicitara á Xunta que se crearan obradoiros de emprego para menores de 25 anos. Que é un dos maiores problemas que temos hoxe o paro xuvenil en todas partes, o 50% do paro é xuvenil, e votou en contra de que se pediran obradoiros para emprego xuvenil. Polo tanto, si di ou se considera que estamos prexudicando aos parados de Carballedo, el tamén nos prexudica nese sentido, porque é o que sí que pode ter forza realmente para solicitar obradoiros de emprego tanto xuveniles como para maiores de 45 anos, e deixou pasar hasta que chega a fecha electoral. Pola súa banda, o PSOE non votou a favor da moción porque di que desta maneira se vai en contra da creación de emprego. Porque me parece que ir en contra da creación de empleo, sea de onde veña. Si eu seña en Navia de Suarna, seña en Pedrafita do Cebreiro, eu vou estar sempre a favor da creación de emprego. Pero que me parece a min? Que a loita non é esa. A loita non é por a creación de emprego, senón que é que non preocupa tanto que si son en Carballedo ou si son no outro lado, que os alcaldes que se rebelan, que son os do Partido Popular da provincia de Lugo, é por qué? Porque teñen unha espina clavada, e a min aí pareceme que é a cuestión política, que non é por a xente, ojalá fora por os empleados, que hai unha espiña aí clavada de que é a única provincia donde temos a capitalidade e a Diputación. E iso eu penso que o PP que non o deu asumido. E pareceme que por aí que é por onde ven esta rebelión dos alcaldes do PP. En canto á discriminación da que falou o rexedor no pleno, a concelleira socialista di que non é xusto o alcalde quen pode dar leccións sobre isto. Como o alcalde, na miña cara, me pode falar de discriminación si sabe que eu estuve discriminada
durante 30 anos que nin tiña luz pública, nin tiña de nada de servicio público do Concello, solamente por pensar por saber que non pensaba con el. E a min tamén me está, que dice, por os empleos de Carballeda, pois digo eu, pero alcalde, vamos a ver, outra cousa que tamén, xa non o quería dicir, porque eu como persona non teño nada en contra el, contra o alcalde sí, e contra o que non estou de acordo coas políticas dil, pero un alcalde que está falando de desempleo, que a xente toda está traballando, a maioría, fora de Carballedo, que fixo il durante 30 anos para ter a xente de Carballedo traballando en Carballedo. A Diputación sí que está creando empleo, que ten 15 plazas activos de empleo na provincia. Ese sí que crean empleo. Estános criticando. Están en contra de que sean os do PSOE ou que sea a Diputación de Lugo a que cree postos de traballo. Eu non podo votar a favor de que non se creen postos de traballo na provincia de Lugo. Porque eu sei que nos obradoiros de emprego que ofreceu a Xunta, pois había 21 concellos e solamente entraron 19 eran do PP e 2 solamente era o de Lugo, entrou o de Lugo, que é do PSOE, e un independente. Non sei de onde era, de que concello era, sei que o de Lugo sí que é único do PSOE. Entón, eso tamén é discriminación, ou non se lle chame a eso discriminación. Desde o primeiro día, eu teño a conciencia de que son unha servidora pública e que estou para representar aos veciños de Carballedo e para conseguir todo o que poda para Carballedo dentro da miña, imagínate tú, 9 contra 2, o que se pode facer. Pero, sin embargo, eu estou facendo. Que eu pareceme que Carballedo ten 38 empleados no Concello, que para este Concello debemos de estar ben. Que faltaría algún amigo máis que necesitarían eses 5 ou 8 puestos aínda porque ainda alguén do entorno estaría sin colocar. Pois ao mellor sí, pero a min dame igual. Eu con que viñera, mellor se pudera ser, pero se non se cumplen as reglas, non se cumplen e punto. Pola súa banda, o rexedor de Carballedo amosouse moi crítico ca actuación da Deputación de Lugo. Só permiten que entren que participen 24 municipios, destes 24 municipios, para cadar a puntuación mínima, que son 25 puntos, só lle corresponde a 12. E cal non será a nosa sorpresa que esos 12 precisamente son todos municipios do PSOE, 11 diles, e só hai un de PP. Co cual nos parecenos unha tremenda injustiza que a Diputación, que o seu marco de actuación é todo o territorio provincial, que excluya a gran maioría dos ayuntamentos ou dos concellos da provincia de Lugo e que discrimine os municipios, os parados, en función do municipio donde residan. Isto parece algo absolutamente lamentable, algo que non ten ningún tipo de base. Desde logo, entendo que incluso xurídica, a mí pareceme que iso que non é posible. É o mesmo como se no Concello de Carballedo, de Chantada, faz un plan de emprego e só pode participar unha soa parroquia. Ten sentido, decir, o resto dos parados non poden participar. Despois resultarán seleccionados uns aos outros, pero teñen que participar todos. O rexedor de Carballedo aínda lle parece máis grave tratándose do actual secretario xeral do PSOE galego. Un presidente da Diputación, o señor Gómez Besteiro, que, que de alguna maneira, polo que estamos vendo, que aspira a ser presidente da Xunta de Galicia, non pode presentar un plan sectario. Ten que ser o presidente de toda a provincia. E se aspira a ser presidente de Galicia, desde logo presidente de Galicia, non para uns ni para outros. Política, nos de alguna maneira manexamos ou investimos os impostos dos ciudadanos e non se pode facer discriminación, son todos iguales, son principios constitucionais. Despois, ten que ter todo o mundo a mesma igualdade de oportunidades. Julio Llebra lamenta que o PSOE non apoiara esta moción. Pois lamentamos que, en fin, o PSOE, que ten un representante aquí, pois non entrou por razón, seguiu manténdose na súa postura. Para o representante está por encima os intereses partidistas, os intereses da Diputación de Lugo neste aspecto desde o punto de vista partidista, que os intereses do Concello. Eu dicíalle que no Concello de Carballedo hai 140 parados, que moitos deles serán votantes do Partido Socialista, non? Entón, lóxicamente, verán que se sinten discriminados. Podemos facer alguna modificación, non
Non houve que namovera da súa posición inicial, a defensa a ultranza da Deputación. Sin embargo, o Bloque pues, astívose, efectivamente non apoiou, ainda que no debate pues, coincidían en algunhas cousas, en algúns termos co representante socialista, pero bueno, ao final despois astívose, o sea, o que quere decir que tampouco estará moi de acordo con todo isto. O rexedor de Carballedo vai máis aló e di que o funcionamento do organismo provincial é moi malo. Non fai absolutamente, pero nada. Vamos, eu que me den datos, o sea, o único que fai é poñer pegas, trabas, pero investimentos, potenciar, impulsar o desenrolo dos pobos, para nada. Eso é a realidade. E se alguén mo pode demostrar, pues que traiga datos, eu estarei disposto que posa admitirlo. Pero é que aí están os números. Depende logo é a peor de Galicia con moitísima diferencia das demais. Non é Deputación, o único que fai é 4 cousas que está obrigada ademais a facelas, porque son os plans de obras e servicios, non participa na axuda no fogar. Nos, o outro ano, unha cousa escandalosa, pois, véstelo, que se repartiuse pois, a toda a provincia e a Carballedo debe 340 euros. Efectivamente, o ano pasado subiu a 7.000, pero bueno, que están obrigadas por lei, por a propia lei que fixeron eles, o goberno bipartito. Finalmente, o PP fixo valer a súa maioría e quedou aprobada esta moción.